É unha bebida que ahora mismo, bueno, está o combinado de moda por excelencia. Bueno, nun restaurante tamén notase moito, porque, bueno, un dos que fixeron moito polo gin tonic foi aquel que dixo que era un digestivo maravilloso. Me cago en mi padre que non lo registró. Pois ese, vamos. No, porque, eso, despois dunha cena, despois dunha comida e tal, hai xente que xa dice, un digestivo, un gin tonic para tal. Entonces, bueno, nun restaurante algo así, pois é unha copa que ahora mismo, así como fai uns anos era quizá o whisky, o que entraba máis forte, bueno, ahora o gin tonic, vamos, pasa por encima de todas as bebidas. Vamos a disfrutar unha realización cruzada. Unha tónica que ten un toquinho de limón. Que gusta máis utilizar isto, bueno, o limón exprimido realmente nunca. Nunca, non? Por que? A ver, o ácido cítrico, o carbónico da tónica, mata. E despois, o que queremos nun gin tonic máis que nada é o aroma. Non queremos cambiar de o sabor. Entón, con o zumo de limón, aroma non lle vai aportar acidez e cambiar o sabor. E acidez non queremos no estómago. Pois xa non é un digestivo. Non sei, si ves que tal, oscuro. E por que faz eso, por exemplo? Para enfriar un poquinho o vaso. E cando botemos a ginebra, despois escurrimos o hielo e a estar a copa fría, pois non aguamos tanto a... Vale. Ahora utilizase tamén moito a máquina Articup, que se chama, que é o que... O que enfría esta. Efectivamente. Non me interesa moito. Claro, se escurres está todo frío. Na copa, sobre todas as teorías das copas, Bueno, aquí temos varios modelos de copas, o que sí, a min gústame, bueno, gústame que sea un cristal un poquinho fino, e intentando sacar do mercado o típico vaso de tubo de toda a vida, que realmente, bueno, que dulle a cabeza descansando que inventou, porque non é normal que para un combinado botas hielo, enches tal, e queda tónica por aquí. Sí. Entón, que tes? Meter así desto que tal, ou tiras, entonces, bueno, pues un vasiño que donde podas meter todo o refresco que se di. Bueno, ahora isto tamén é outra historia. Hai xente que lle gusta non romper a burbuja, porque dicen que a burbuja tense que romper na boca, tal, utilizan unha cucharilla, tal. Realmente non fai falta. Se collemos o vaso con cuidado e botamos a tónica, vale perfectamente. Oye, ¿y siempre te vas poniendo las tapitas en los bolsillos, pero dos de un lado y dos del otro para equilibrar o qué? ¿Qué tapitas? Las que has ido sacando de las botellas. Es que primero las has puesto este lado, las segundas del otro, y digo, tío, no encuentro de lo que pesan. Este lado no tengo nada. Era el tapador. Es mago. Vale, bueno, nun twist de seña de limón, de lima, de pomelo, de naranja, lo que sea, é importante intentar pillar o menos de blanco posible, porque eso dá amargor e non aporta aroma ningún. Entón podemos fastidiar o corte. Entón, simplemente podemos coller un pelador despois de patata de tal, e xa máis ou menos conseguimos que non salga blanco. E senón, bueno, con un cuchillo teño un pouquinho de cuidado e además. Entón, quitamos todos os aceites que ten isto, que é onde máis aroma está. Hai que montar unha luz, xa, e temos a tarde preparada. Temos unhas 7 pedras de hielo, se son así deste tamaño, e intentar, cando vemos un xeo que está así blanquecino, non transparente, eso é que ten restos de cal, de sales, eso realmente para a resaca é moi mal. Por eso digo que moitas veces a culpa é do hielo. Hai editado algún libro sobre... É un pouco coñazo, pero podes volver a preguntalo? Que pregunte? Por certo, Alejandro, o xeo como se bota? Co oco así ou para baixo? O oco para baixo. Para baixo, por? Pois mira,
se botamos aquí a ginebra, pode ser que se un bote vaya para ti. Ah, vale. Entón, se vai así, xa vai para baixo. O sorbo tamén. Ah, tamén que trae así, ¿no? Vale. Bueno. Por favor.